estou encantado de poder aquí estar no Concello de Trasmiras falando e tratando temas de interés no ámbito competencial da Xunta de Galicia de Trasmiras, o Concello de Trasmiras aproveitando que vimos a visitar tamén a evolución das obras, tanto de abastecemento de auga como de saneamento, onde axudas por valor de 72.000 euros de Aguas de Galicia, da Consellería de Infraestructuras nunha orden de subvención pioneira que saliu este ano e que favoreceu maioritariamente a provincia de Ourense. Hai que recordar que das 95 actuacións en 67 concellos da provincia de Ourense, máis da mitad de todos os fondos dos 9 millóns de euros que se presupostou, se orzamentou neste 2021 para toda Galicia e prácticamente a mitad aquí en Ourense. Unhas pequenas, grandes obras moi necesarias nos concellos, en concellos do rural, para dar un servicio fundamental como é o ciclo da auga, como é o abastecemento e o saneamento. Por lo tanto, supervisando a obras e esperando que o desenvolvemento sea satisfactorio e tamén repasando, aproveitando tamén para repasar actuacións e necesidades deste concello, como decía, no ámbito competencial da Xunta de Galicia.